Bueno, moi bo día a todos e moitísimas grazas por asistir a esta rolda de prensa despois da Xunta de Goberno que celebramos habitualmente os venres, ademais que ven cargada de novas asuntos de importancia para a provincia, porque hoxe acabamos de mobilizar máis de 4,6 millóns de euros para infraestructuras deportivas, proxectos de accesibilidade, cultura e lingua, infraestructuras, investimentos en concellos e turismo. Aquí estamos a falar de 70.000 euros para melloras en infraestructuras deportivas, 180.000 euros para un novo programa para fomentar a accesibilidade, 465.000 euros para a cultura e lingua, preto de 900.000 euros para realizar unhas obras na cidade de Príncipe Felipe, máis de 1,5 millóns de euros para concellos da provincia do Aveiro do Plan máis provincia e tamén máis de 1,5 millóns para a dinamización turística da comarca Condado Paradanta. E logo, fora da orde do día da Xunta de Goberno, pois tamén vos quero trasladar uns asuntos de relevancia, como vai ser a reorganización do novo goberno provincial logo da toma de posesión como conselleiro do exdeputado José López Campos e tamén exalcalde da Estrada. Outra cuestión que quero plantexar son valoracións sobre as novas que estamos a recibir sobre o deficiente estado das estradas de titularidade nacional. E comezamos por deporte. Non é unha novidade, senón que é unha tónica habitual que xunta tras xunta de goberno pois falemos de deporte e hoxe o facemos ao beiro do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. E deste xeito aprobamos axudas por valor de 70.000 euros para o Concello de Salvaterra de Miño co fin de que acondicionen os vestuarios no campo de fútbol do Oural. E isto trátase dunha actuación, dun proxecto que ascende a un total de 88.000 euros e dase a circunstancia de que a Diputación vai a financiar o 100% desta obra. Aos 70.000 euros do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas lle sumamos 18.000 do Plan máis provincia. Por lo tanto, aquí, insisto, esta achega para a reforma, mellora, acondicionamento dos vestuarios do campo de fútbol do Oural, no Concello de Salvaterra de Miño, vai ser financiado a 100% pola Diputación de Pontevedra. Continuamos, facémolo con benestar social, porque hoxe aprobamos as bases dun novo programa. O programa Pontevedra, provincia máis inclusiva. É un programa que conta cun orzamento de 180.000 euros para entidades sen fins de lucro dos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia para que impulsen actuacións de accesibilidade. E aquí o que buscamos co Pontevedra, provincia máis inclusiva, pois é promover condicións de seguridade e autonomía para as persoas co fin de que poidan desenvolver actividades da vida cotiá sen restriccións, que teñan unha participación activa na sociedade e tamén usar e desfrutar os espazos e todos os recursos. Este programa vai a repartir ata 10.000 euros ou un máximo do 80% do orzamento da actuación do proxecto que cada unha das entidades plantexe. Aquí serán gastos subvencionables, por citar algúns, os derivados de obras de acondicionamento, reforma ou ampliación de espazos accesibles, redaccións de memorias de proxectos de accesibilidade, adquisición de sistemas inclusivos de comunicación ou axudas relacionadas coa mobilidade e cuidado persoal, como poden ser camas articuladas, cadeiras de rodas, grúas, etc. E agora cambiamos de terzo. Pasamos a falar de cultura e lingua, que son unhas áreas importantes para este goberno e vimos de aprobar que ni máis ni menos que 465.000 euros. Empezamos por cultura. Imos destinar 165.000 euros, un 10% máis que o ano pasado, para que entidades sen ánimo de lucro desenvolvan festivais musicais e de artes escénicas na nosa provincia. Neste xeito, o que queremos é apoiar a organización de festivais musicais e de artes escénicas que, con especial atención á programación e difusión da música e das artes
escénicas. E para ser beneficiario destas axudas, os festivais teñen que levarse a cabo no ano 2024 e deben levar como mínimo 3 edicións consecutivas celebradas nos últimos 4 anos. E no caso da lingua, aquí destinamos 300.000 euros para que tanto os concellos de menos de 50.000 habitantes como entidades culturais desenvolvan actividades de dinamización da lingua galega. E aquí o noso obxectivo é promover, fomentar e difundir as actividades encamiñadas á dinamización da lingua galega. En particular, pódense beneficiar destes recursos, actividades como pode ser o fomento e o uso da lingua galega a través de programas, certames literarios e xornalísticos, feiras e eventos, actividades de creación, actividades de sociolingüística e toponimia, como poden ser publicacións ou xornadas, e iniciativas de fomento do emprego do galego no comercio e na industria, entre outras campañas de dinamización para promover unha lingua, a miña, que entre todos debemos coidar e promover. E de cultura e lingua pasamos agora á mellora de equipamentos e infraestructuras para poder prestar un mellor servicio público e o facemos en instalacións de titularidade da Diputación. Neste caso estamos a falar de Príncipe Felipe, porque hoxe axudicamos o proxecto de execución das obras de substitución da cuberta do edificio do Agarimo e do almacén xeral do centro cun orzamento de case 900.000 euros. Grazas a esta intervención vamos a resolver o problema de filtracións de augas que había. Vaise instalar un panel de aceiro prelacado nunha superficie aproximada de 3.700 metros cuadrados, ademais de renovar as baixantes, os caleiros e a rede de pluviais horizontal. E imos rematando, como ven sendo habitual, o facemos falando dos investimentos nos concellos ao beiro do plan máis provincia. Hoxe aprobamos 1,4 millóns de euros para 9 concellos. Para Cañiza, Cangas, Marín, Pontecesuras, Portas, Redondela, Ribadumia, Vilagarcía e Vilanova de Arousa. Como sempre, xa vos mandaremos unha nota detallada de cada un dos investimentos. Pero, a grosso modo, na liña 1 de investimentos, preto de 1,18 millóns de euros para os concellos de A Cañiza, Marín, Pontecesures, Redondela e Vilagarcía. Para a liña 2 de gasto corrente, 160.000 euros para Cangas e Vilanova de Arousa. E case 120.000 euros para a contratación de 8 persoas desempregadas no Concello de Ribadumia, ao beiro da liña 3 de activación de emprego. E con respecto aos recursos da liña 1 de investimento, compre destacar que hai dúas actuacións que van a ser sufragadas ao 100% pola Diputación de Pontevedra. Unha vai a ser en Marín. A Diputación inviste 1,2 millóns de euros na mellora da mobilidade peonil na EP 1203, o campo Pardavila, e outra actuación que será financiada ao 100% será no Concello de Pontecesuras. Ali vamos a investir 350.000 euros no acondicionamento da contorna da estación do tren. E no que vai de ano, a través do Plan Más Provincia, levamos mobilizados xa 18 millóns de euros que se benefician concellos de menos de 50.000 habitantes. E outra das cuestións que falaba ao principio que vimos de aprobar importantes investimentos que ten que ver con turismo. Aquí estamos a falar en concreto da comarca do Condado Padranta, porque hoxe aprobamos o novo plan director do Museo do Plan Director do Castelo de Sobroso, que marca unha folla de ruta na que vamos a investir en 3 anos 1,5 millóns de euros na mellora do recinto do Castelo de Sobroso e tamén na súa contorna, o parque. Aquí trátase dun documento amplo que demos a coñecer hai escasas semanas nunha visita que fixemos ao Castelo e ao Parque e que contempla melloras en todos os eidos. Ali se crean novos equipamentos, melloras de accesibilidade, espazos naturais e de iluminación e tamén o deseño de actividades complementarias. Pero, ademais deste plan director que forma parte das
actuacións do Plan de Sostenibilidade Turística do destino do Condado Paradanta, financiado por fondos Next Generation. Aquí vamos a incluir outro asunto que foi tratado na Xunta de Goberno, que é o convenio de colaboración ca Asociación de Desenvolvemento Rural Condado Paradanta para poñer en marcha o Club da Lamprea, financiado con 103.000 euros. Isto trátase dunha iniciativa que o que pretendemos é revalorizar a Lamprea, a súa cadea de valor e tamén destacalo como que é un produto moi identificado ca provincia de Pontevedra que vamos a desenvolver nos concellos de A Cañiza, As Neves, Arbo, Covelo, Crecente, Mondariz, Balneario, Pontareas, Salceda de Caselas e Salvaterra do Miño. Isto en vísperas da celebración da Festa da Lamprea que será a próxima fin de semana. Unha festa que se celebrará en Arbo e de interese turístico internacional. E logo, como vos dicía, temas de fora da Xunta de Goberno que teñen que ver ca reorganización de competencias. Eu, en primeiro lugar, quero expresar o meu recoñecemento ao conselleiro pola inmensa excepcional labor que realizou aquí na Deputación, nesta casa, como responsable das áreas de cooperación local e emerxencias. Se falamos do plan máis provincia, o plan de obras e servicios máis ambicioso, co orzamento máis alto da historia desta casa, se falamos da liña 4 que se introduciu no novo plan máis provincia, pois levan a asinatura da xestión de José López Campos e o talento. Isto, pois, tamén eu engadiría outra cousa que é, como todos sabedes, a solución ao problema que había cos bombeiros a nivel de Galicia. El foi un dos artífices de que se chegara a un acordo con todos eles e se pudera dar saída ás reclamacións que plantexaban os bombeiros. Galicia e a provincia necesitan de bons xestores, co bagaxe contrastado de José López, así que nós lle desexamos sorte. Sabemos, estou convencido de que o vai facer moi ben, e lle damos a benvida a Belén Cachafeiro, que era no Partido Xudicial da Estrada a primeira suplente. Aquí estamos nun proceso igual que cando foi a marcha da diputada que había pola área de Vigo e automáticamente a lista pasa ao primeiro suplente. Neste caso, insisto, é Belén Cachafeiro. E aquí vamos a facer uns retoques mínimos no que é a reorganización. Belén Cachafeiro vai asumir as competencias de fondos europeos, innovación e de axenda digital, que era o que ostentaba ata agora a deputada María Ramallo. María Ramallo vai asumir cooperación local e Alejandro Lorenzo, o alcalde do Porriño, vais a facer cargo das competencias en emerxencias. Por lo tanto, con estos retoques queda configurado un equipo dun excelente nivel para seguir transformando a provincia. E logo, xa como último tema a comentar, tamén abordamos no seu da Xunta de Goberno a preocupación, porque vemos de recibir todas estas novas que están aparecendo estes días no que fai referencia ás estradas de vías nacionais. Eu vadesme a permitir que primeiro recurran aos antecedentes. Me vou ao día 2 de abril, onde se celebra aquí o pleno da Diputación de Pontevedra, onde se lle dan luz verde a dous asuntos co voto a favor do equipo de goberno, pero tamén do Grupo Nacionalista. O primeiro, o que tiña que ver ca conservación integral da rede viaria da Diputación, dotado con 39 millóns de euros durante 4 anos máis un de prórroga. Aquí tivo tamén o voto favorable do Grupo Nacionalista. E logo, unha segunda cuestión que tuvo o voto favorable do Grupo Provincial do Partido Popular e tamén do Grupo Nacionalista, non así dos socialistas, é o que fixo referencia á moción presentada polo Grupo Provincial do Partido Popular na que se instaba ao Ministerio de Transportes que elaborase un proxecto integral cun orzamento suficiente e un cronograma detallado para modernizar e mellorar as estradas nacionais, que son un total de 11 vías
que vertebran a nosa provincia, 317 kilómetros que son empregadas por milleiros de persoas. Pois ben, pasadas 2 semanas daquele acordo, non hai nin proxecto integral, nin orzamento suficiente, nin cronograma detallado. Así que aquí o que vemos é unha resposta que eu entendo que é improvisada, confusa e insuficiente por parte do Ministerio de Transportes ante un clamor que é o mal estado dos viais nacionais. Xa non é un tema de Deputación como institución, senón de todo o conxunto da provincia. Digo improvisada porque esta semana coñecemos por unha nota de prensa a adxudicación dun contrato de conservación sin saber se se trata de un parche para sair do paso ou unha estrategia ben planificada para atender a provincia. Digo confuso porque, según o recollido nos medios ante as declaracións do delegado do Goberno, este contrato non implica nin sequera o reforzo do firme. E falo tamén de que claramente insuficiente porque 8,7 millóns de euros en 3 anos para 167 kilómetros é unha cifra moi escasa se é o que se pretende volver poñer as estradas nacionais á altura do que merecen os usuarios. Isto, a comparativa, é unha administración como a Diputación moito máis modesta, con 39 millóns de euros, fronte ao Estado, con 8,7, con toda a potencia orzamentaria que ten. Ademais, tamén vos quero compartir un dato, que desos 8,7 millóns en 3 anos, o que sería o mesmo que 2,89 millóns de euros ano, hai unha asociación de empresas de conservación e explotación de infraestructuras que estima que por kilómetro se debe destinar 38.000 euros ano kilómetro. Isto, multiplicado polos kilómetros da rede viaria, equivaldría a 12 millóns de euros ano. Isto de mínimos, porque aquí hai un deterioro tan importante nos últimos 2 anos por non poñerlle solución ao problema que, lóxicamente, o punto de partida ten que ser a partir de 15 millóns de euros mínimos. Son, xa digo, datos obxectivos. E isto, non vai de confrontar. Os 8,7 millóns de euros, lóxicamente, son ben recibidos, pero non son suficientes para cubrir as necesidades estruturais destas estradas. Así que instamos, unha vez máis, ao Ministerio de Transportes que cumpla coa provincia, que atenda a demanda mayoritaria da provincia de Pontevedra que nós imos seguir abandeirando. E, pola miña parte, non teño máis nada que engadir. Unha dúbida, presidente. Ven que se fala dos sectores de innovación e axenda digital? Sí. Axenda digital, sí. E as competencias de Alejandro Lorenzo, que nos asume? Non, Alejandro Lorenzo incrementanse as que ten. Non só son emerxentes? Non só emerxentes. As que tiña máis emerxentes. E outra cousa é do programa Pontevedra Provincia máis inclusiva. Eso xa se poden pedir esas axudas? Isto ahora será a publicación, estamos articulando o expediente e a publicación será próximamente no boletín oficial da provincia. Bueno, teño unha noticia para vos.